Veña, vamos alá. Ben, repito os bos días. Paso a darvos conta do tratado na Xunta de Goberno que celebramos hoxe ás 9:30 da mañá. Tedes copia aí do resumo dos asuntos. No tema de licenzas, comento-vos nas que son desfavorables. A primeira dela, que é a farmacia Villanueva, era por un problema entre o cálculo da parcelación que facían non se correspondían co que estaba previsto no reparto da herdanza dese predío, co cal teñen que corrixilo, por iso se denega. E nas revogacións de licencia, no punto 9, corriximos un acordo sobre un recurso de devolución de aval que aceptamos, pero desde as oficinas de contratación pedironos que figuraban un par de legalidades que faltaban. É simplemente unha corrección de erros. No punto 10, visto de que se fixera xa unha solicitude no ano 2013 a Fomento para que arranxara as vías de servicio da Estrada Nacional 550 e nunca se fixo ninguna actuación desde ese ano, reiteramos esa petición, axuntamos un dossier fotográfico da situación bastante deteriorada dese vial para que actúen, e incorporamos a relación de fochancas existente na SC20, que tamén é responsabilidade de Fomento, fundamentalmente nos accesos de entrada e saída da Avenida de Lugo polo periférico, e ademais a falta de evacuación das pluviais orixina ali mesmo bolsas de auga que poden resultar un perigo para os vehículos. Entón, enviárselle un requerimento para que o solucionen. Logo, do número 11 ao 101, tedes unha serie de concesións de beneficios fiscais de distintas cousas. No 108, e isto creo que é importante salientalo, apróbase o inicio do período de admisión e matrícula para as escolas infantís municipais de Conxo, Fontiñas e Meixón Fríos Salgueiriños. Para a reserva de plaza e traslado do alumnado actual sería entre 1 e o 10 de marzo, ambos inclusible. Unha vez rematado este período, o día 14 de marzo faríanse públicas as listas, e a partir de aí, a partir do día 15, o día seguinte, ata o 17 de abril, ábrese o prazo de presentación de solicitudes para nova matriculación. Simplemente recalcar que é interesante que as familias xa teñan esos plazos para non perder as posibilidades de ter as súas crianzas nas escolas infantís do Concello. Logo recepcionamos nos puntos 109 e 110, no 109 as obras de pavimentación de Reboredo en Festa, do vial de Reboredo en Festa hasta Lavacolla, Sabugueira, por un total de 102.000 euros, e na 110 recepcionamos as obras correctamente executadas da pavimentación da vía de servicio oeste da Avenida da Coruña, na que investimos 228.316 euros. No punto 111 se declara extinguida a concesión do local 6 e 5 e do local 7 da nave 5 da Praza de Abastos por ter incumprido os adxudicatarios a obriga de formalizar o contrato e presentar un escrito de renuncia a usar esos locais adxudicados. Polo tanto, incautamos a garantía de 1.500 euros depositada para o cumprimento desas obrigas. Logo, como urxencias, a urxencia número 1, aceptamos do Agader a cesión dunha parcela en Emenzo Marantes de 1.000 metros cuadrados, onde está actualmente o parque infantil da zona. Logo, na urxencia número 2, damoslle saída ao contrato para a reparación urxente por vía de emerxencia da marquesina de cristal da Avenida Xoán 23, adxudicada á empresa Vidrotec por 41.000 euros, e adxudicamos ao arquitecto Carlos Bóveda Casado a asistencia técnica para o seu desenvolvemento.
No sencio número 3, pois, damos conta da xustificación da axuda concedida pola Deputación Provincial para actividades de promoción turística por cuantía de 2.998,82 euros, e na ausencia número 4 aprobamos resolver o contrato suscrito coa empresa de dragados para a execución das obras incluídas no proxecto de reforma e rehabilitación da finca do Espiño, indemnizando o contratista coa cantidade de 27.959 euros e devolvéndolle a garantía definitiva que tiñan constituída no seu día. E con iso, pois, rematamos a Xunta de Goberno. Entón, cales son os planes para facer? Pois hai orzamentado a rehabilitación do mesmo por un importe de 1,000,000 e pico de euros, pois, que se irá desenvolvendo en función da redacción do proxecto, que fundamentalmente o que nos interesa é a parte de rehabilitado e que seña un espazo con uso. E nese uso, pois, é onde están traballando na Concellería de Urbanismo. En canto a Marquesiña, o máis dos cristais, hai algún outro problema máis? Sí, hai. Non, é que non son 4 cristais, é que repasase absolutamente todo. Aparte de cambiar os cristais deteriorados, selamos os vidros, cambiamos toda a tornillería por unha tornillería de maior calidade, en aceiro inoxidable, selamos con silicona estrutural toda a parte superior e con silicona tipo polímero toda a parte inferior. E a revisión, digamos, a parte da revisión que xa fixeron os bombeiros nos días do temporal, unha revisión máis a fondo por se asoma algún outro defecto estrutural que non se detectara. A Marquesina son bastantes metros de Marquesina, non é un orzamento disparatado para todo o que hai que obrar ali. Cando vai comenzar a obra? Pois no momento ten un plazo, me parece, de 10 días a empresa para asinar o contrato e ponerse a traballar. Outros temas. Quería saber os plazos que manexan para tirar as casas para Rúa dos Rolands. Ben. Como valora o último incendio? Vou facer de alcalde, vou dicir que son alérxico aos prazos, como di el, pero sí que é certo que agora mesmo está, digamos, todo o expediente administrativo realizado. Pedíronse ofertas a distintas empresas para facer a execución subsidiaria do derribo. No momento que cheguen as ofertas, decidirase a máis a caída, asinarse o contrato e procederemos a efectuar o derrubo. Mentres tanto, xa se tapearon todas e creemos que está en vías de solución definitivo despois de máis dunha década de problemas ese tema. En todo caso, ainda que non se acometa o derrubo de forma inminente, hai unha cantidade importantísima de basura moreada ali fora do que son as casas. Non sei se se ten previsto facer algún tipo de limpeza, ainda que se sea... Levan 2 días o persoal de Urbaser traballando ali, limpando todos os residuos que están atopando. Pero, ainda botarán algún día máis, porque aquelo realmente estaba en unha situación bastante lamentable. Eu quería preguntarlle polas medidas que no pleno de onte se acordaban para incrementar a seguridade nos pasos de peóns na cidade. Que prazo se marca, máis ou menos, para pôr en marcha ese plan? Non sei se teñen idea de por onde van comezar. Vamos a ver, tal como dixen onte do pleno, era un plan piloto, imos ensayar unhas medidas pois innovadoras, eu creo que en Galicia non existen en ningún lado, para reforzar os dous aspectos que máis caracterizan os accidentes por atropelo nesta cidade, que son despiste de condutor ou despiste do peón, moitas veces vinculado ao uso de dispositivos móviles cando está cruzando. Entón, estas medidas son reforzos sinaléticos, tanto no chan como en vertical, e para os automóviles empregamos unha pintura durante nos 25 metros anteriores ao paso de cebra, que é unha pintura que se aplica en dúas capas, con unha capa de area
entre as dúas capas, facendo unha especie de sándwich que aumenta moitísimo a rugosidade, cambia o ruido do paso da roda e adire moito máis que unha estrada normal, co cal, no caso de ter que facer unha freada de emerxencia, reduce o espazo de freada, pero ademais alerta ao condutor ou condutora de que está chegando a un paso de peóns. Iso, a súa vez, reforzarase con iluminación directa sensorizada sobre o paso de peóns e probaremos, pois, eu entendo que en algún dos pasos de peóns de Virxen da Cerca, posiblemente o das Mercedarias, que é o que ten unha visibilidade máis complexa, nalgún dos de Romero Donallo, e logo estou pendente que remate a Policía Local, que está facendo un informe de absolutamente todos os pasos de peóns que hai na cidade, que non son poucos, por darvos unha orientación. En Fontiñas debe haber perto de 150, imaginade no resto da cidade, para ver aqueles que podan ser máis perigosos pola súa ubicación. E outra medida que estamos estudando é eliminar a praza de aparcamento, no seu caso anterior a cada paso de cebra, e sustituíla, se é posible, por aparcamento para motos, para evitar que no caso de que está aparcado unha furgoneta máis ou menos voluminosa impida a visibilidade dese paso de cebra. E iso que iremos desenvolvendo ao longo destas semanas. Eu quería preguntar pola nova pedra no camiño, nunca mellor dito, que aparece unha depuradora do Sou, pois é super petroglifo. Apareceron dous petroglifos, descubridos dous petroglifos, están catalogados pola Xunta, pois engade un elemento máis a valorar, desde a absoluta prudencia neste proceso. Evidentemente, ahora mesmo os servicios, a Oficina Arqueolóxica do Concello está elaborando un informe de posibles afeccións, ten solicitada a Xunta de Galicia no proceso de declaración de ben de interés cultural tamén un informe de Concello a respecto desos dous petroglifos. Eu, como xa manifestamos reiteradamente, nós o que pedimos é a máxima garantía xurídica neste proceso, que se teñan en conta todos estes elementos que podan ir aparecendo e que se teña previsión de axustar a legalidade a súa presencia. Eu poño, por exemplo, no ano 2015, a depuradora de Xixón, a depuradora do Pisón, construída nun 90%, con máis de 36 millóns de euros gastados, o Tribunal Superior Estatal anulou, obligouno a derrubar e a trasladala de sitio, porque o estudio de impacto ambiental e o anteproxecto non tiña IVAs e non estaba correctamente feito. Iso que non queremos que pase nesta cidade. É dicir, necesitamos que todo o proceso teña as máximas garantías e se trate coa máxima delicadeza o entorno onde se vai construir esa depuradora. En todo caso, isto engade vai a retrasar un pouco máis, necesariamente. Non xo sei dicir, estou esperando os informes, ou se saltou a nova, pois pedimos información e non sei moi ben en que e como vai afectar. Que vai afectar, sen dúbida, porque son dous elementos patrimoniais moi importantes e ubicados nunha zona de afección directa do proxecto do Souto. Sobre outro asunto, mañá aí temos un pleno de orzamentos, o PP deu a sorpresa anunciando que vai votar en contra. O PP Como? Entón, criticaba o PP a postura do PSOE e do Bloque, falaba má fraude á ciudadanía. O PSOE optou pola abstención, non sei como ve o grupo de goberno esta postura. Hombre, eu, desde o máximo respeto ao PP, a súa postura dámola por amortizada xa. O PSOE hai que agradecerlle a postura de abstención positiva, que é unha nova figura xurídica, pero bueno, que sempre o ser en positiva é de agradecer e agradecer a niveles aínda maiores pois o apoio que dá o Bloque a estes orzamentos. Pois nós, se non hai cambios, pois teremos aprobados os orzamentos, estamos moi satisfeitos. Aproveito para felicitar, neste caso, a María Rozas por seu espectacular traballo tanto na elaboración e toda a súa equipa, tanto na elaboración como directamente nas negociacións, e
pois son unos presupuestos para todas e todas nós, que creo que van a marcar un futuro moi interesante para esta cidade. Esperaban máis do PSDG? Sempre esperas máis cando te sentas a negociar, pero bueno, cada quen ten as súas posturas, os seus ritmos e as súas circunstancias particulares. Insisto, agradecemos que non haxa oposición, senón, pois, como din eles, unha abstención positiva, porque efectivamente recolleronse un bo número de demandas que presentaron. Tamén quería preguntar tamén polo asunto Duarte. O BNG acaba de asegurar que lle parece xocante que unha organización política que se Duarte de transparencia se xa tan estrito en algúns casos e tan laxo non. Ao respecto de que? Ao respecto de exigir responsabilidades políticas a Jorge Duarte. Cando teña responsabilidades políticas se podrán exixir. Si as ten. Ahora mismo non hai nada que se lle poda exixir a Jorge Duarte. O tan cacareado Código Ético de Compostela Aberta define claramente o lucro persoal como causa, que evidentemente non é o caso. Así que o BNG pode opinar o que queira, pero cada quen ten que xestionar a súa casa e bastante teñen eles e o resto dos partidos. Os partidos tamén falan de incoherencia. Bueno, todos somos incoherentes, pero neste caso temos coherencia absoluta. De feito, Jorge Duarte presentouse diante dunha asamblea con este tema, presentouse diante da Comisión de Garantías para que tomaran unha decisión, presentouse diante do Pleno, presentouse diante de vós, presentouse diante da xuíza, e eu creo que por transparencia non se pode dicir que non a executemos. O resto é ruído mediático e ruído partidario que non nos ten maior interés. Algo máis? Pois moitas grazas.